Noite. Fin do bipartidismo, fin do réxime pactado na transición española, unha nova andaina, proceso constituinte e terceira república. E mágoa que efectivamente o noso monarca, a nosa historia, pois non tivera a sorte histórica e profunda, civil, tamén de ter pois cortado a cabeza, guillotinado a un rei. Seguramente os feitos, se foran así, serían diferentes, sin lugar a dúbidas. A nosa historia sería distinta.